Eu empecé a escribir moi noviño, con 11, 12 anos. Non sei moi ben que decir ao respecto, senón que, digamos que a poesía naceu vencellada á música e tamén o amor, non? Pero o tema da música é moi importante na miña poesía, na miña vida. De feito, tamén fun músico, ou son músico, e supoño que o feito de que os primeiros poemas que souben de memoria pois eran cancións, pois marcou moito o concepto que eu teño da poesía, que adoita ser ou quere ser unha poesía musical e moi rítmica. Por lo demais, cando me preguntan sobre a miña poética, sempre digo que todo, bueno, que eu penso que como nos grandes temas da vida, a propia vida, a morte, o amor, todo o que se poda dicir sobre a poesía é relativo. Entón, eu nunca me atrevo a dicir nada sobre ela. Para min é un medio de coñecemento interior, un medio de coñecemento espiritual, e sempre teño e sigo tendo a poesía vencellada a esa búsqueda, a esa procura espiritual. De feito, un tema que me interesa moito é a relación entre o chamanismo e a poesía, porque eu niso sigo sendo moi rambodiano e penso que o poeta, que os verdadeiros poetas son poetas videntes, non? A única, cando me preguntan sobre a miña poética, adoito decir esta frase, e é que aspiro a debir nun poeta primitivo, que é un tema que tamén me interesa moito, o da poesía primitiva, ou chamada primitiva, e as artes primitivas, e que asemade está unido con o meu concepto da poesía como unha viaxe xamánica, digamos.